boa tarde, xa noite. Saudamos os presentes e tamén agradecemos a vosa presencia e tamén saudamos os que nos están seguindo por o canal de YouTube da Real Academia Galega de Ciencias. E damos comezo a última das conferencias programadas nesta edición número 32 do ciclo de conferencias Luisa Sorey que organiza a Real Academia Galega de Ciencias nunha colaboración coa Deputación Judicial de Lugo. Hoxe teño o placer de presentar a unha compañeira da Escola Politécnica Superior de Enxeñería, a Inés Santé Ribeira, que é doutora, enxeñeira agrónoma e que é profesora titular da Universidade de Santiago de Compostela, precisamente na Escola Politécnica Superior de Enxeñería de Lugo. Ela ocupou e ocupa postos relevantes na Xunta de Galicia, foi directora do Instituto de Estudos do Territorio e actualmente é directora xeral de Desenvolvemento Rural e da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, AGADER, na Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. No marco académico, participou e dirixiu en cerca de 100 proxectos e contratos e convenios de investigación e publicou máis de medio cento de artigos, moitos deles en revistas de impacto, moitos deles relacionados coa ordenación do territorio e a planificación do uso do terreo rural e a paisaxe, que son algunhas das súas especialidades. Como directora do Instituto de Estudos do Territorio, deixou unha pegada importante, non? Por exemplo, co catálogo galego da paisaxe ou coa guía de cores e materiais, tratando de loitar un pouco contra o feísmo no rural galego, e tamén a guía de caracterización dos valados de Galicia, esas separacións entre fincas que teñen sobre esas tipoloxías e cada unha son verdadeiras obras artísticas que interesan observar. Ela hoxe vai nos a falar de estrategias de digitalización para o territorio rural galego, que seguramente se empleará por as aldeas inteligentes, na estrategia rural 4 de digitalización, é dicir, en levar solucións tecnolóxicas, infraestructuras tecnolóxicas ao rural, un pouco buscando frear esa descapitalización humana, esa sangría demográfica que vimos padecendo, non somente en Galicia, sino no rural de toda España e de gran parte de Europa. E que de alguma maneira hai que intentar atallalo, e para atallalo evidentemente o que hai que tratar de que a xente que vive no rural que teña as mesmas facilidades cos que viven na cidade, para que non se marchen, incluso para atraer xente doutras áreas. Moi ben, agradecemos lóxicamente a Inés que aceptara formar parte do profesorado, dos relatores deste ciclo, e xa lle pasamos a palabra. Non sei se escoita. Xa. Nada, xa está. Bueno, gracias, Antonio. Moi boa tarde a todos e todas. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer o convite ao profesor Vigueiro e a toda a organización. A verdade que son unhas xornadas de nivel e unha honra estar aquí hoxe. Daros tamén a noraboa pola temática do ciclo, que, bueno, me parece super importante. Ben, a presentar o título da charla que teño é un pouco ambicioso, a verdade. Vou a ser máis modesta, en realidade, vou a falar de proxectiños máis
máis concretos, aínda que sí, o último que presentarei creo que sí que se pode considerar unha estrategia en sí mesma. Ben, eu quería comenzar dicindo que dende a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural estamos absolutamente convencidos de que a digitalización e a tecnoloxía é o futuro do rural, xunto coa sostibilidade e a produción ecolóxica. Daí a noraboa pola temática da conferencia. Como dicía, dame un pouco de vértigo o título da conferencia, os meus coñecementos de tecnoloxía son limitados, basicamente redúcense a tecnoloxía da información xeográfica ou a sistemas de información xeográfica, porque como comentábamos, levo traballando en planificación territorial dende sempre, esta tecnoloxía é imprescindible para facer ordenación e xestión de territorio dende fai máis de 20 anos. Supoño que o mesmo acontece noutros eidos do medio rural, na agricultura de precisión, no eido da calidade alimentaria, todos os sistemas informáticos necesarios para seguir esa trazabilidade do produto do campo hasta o supermercado, etc. Por iso vou a centrarme neses proxectos ou estrategias máis orientados ao que é o territorio rural. Como dicía, vou falar de 3 casos dende diferentes perspectivas temporais. Un primeiro sistema que é unha realidade dende hai bastantes anos, pero que é moi relevante, agora comentarei por qué, na miña opinión, que é o SITEGAL, o Sistema de Xestión do Banco de Terras de Galicia. Outro proxecto no que estamos traballando na actualidade e que esperamos que sexa unha realidade a curto plazo, que é convertir o SITEGAL nun sistema máis amplio. E un terceiro proxecto, ou estrategia, neste caso sí, que é o das aldeas modelo ou estrategias intelixentes que estamos xa traballando nel. Eu creo que hoxe pola mañá dimos un gran paso nese senso, pero que sí é unha estrategia xa máis a longo prazo. Entón, comenzo por este sistema, que é unha realidade xa dende hai, eu creo que máis de 10 anos, o Sistema de Información de Terras de Galicia, que se implantou para xestionar o Banco de Terras. É un sistema que no seu momento foi moi innovador, teño que dicir que creo que todavía é moi innovador. Fai unhas semanas ou quizáis un mes visitaron unos directores de varias diputacións do País Vasco que teñen bancos de solo, teñen outro nome, pero é un instrumento similar, e o que máis lles chamou a atención foi SITEGAL, foi o sistema informático. Case todas as preguntas que nos fixeron foi sobre o sistema e quedamos en ter unha videoconferencia para explicarles aos técnicos de ali como funcionaba. Co cal, é un sistema que ten xa anos, pero que todavía segue sendo bastante innovador. Consiste basicamente nun visor xeográfico online. Esta é a parte pública, é a que poden usar todos os cidadáns para consultar todas as parcelas do Banco de Terras. Poden ver a súa localización no mapa, así en distintas cores poden ver cal é o estado desa parcela, se está arrendada, se está disponible para arrendamento, se está en proceso de arrendamento ou se non está disponible por calquera causa, poden ver a súa superficie, localización e máis. Poden solicitar a incorporación dunha parcela súa ao Banco de Terras, poden arrendar unha disponible no banco, etc. Esa sería a parte pública, pero por detrás deste visor xeográfico online hai unha ferramenta bastante complexa de xestión que permite aos técnicos de Agadir todos os trámites necesarios para a xestión do banco, dende dar de alta e baixa as parcelas ata facer todo tipo de consultas e informes cos rexistros históricos ou directamente xerar os contratos de arrendamento e de incorporación das parcelas. Pero a min o que me gustaría destacar deste sistema, que por certo foi a universidade a que
fixo posible poñelo en marcha no seu momento, porque era, como dixen, un sistema innovador na Universidade, a Escola Politécnica de Lugo. O que me parece máis relevante é que neste caso foi a ferramenta informática, o sistema, o que deu orixe a un instrumento de mobilización de terras, Banco de Terras. Foi a idea do sistema, da ferramenta, a que permitiu que aparecese un instrumento de xestión de terras. Isto non o digo eu, reconocido polos que estiveron desde o inicio na posta en marcha do banco. E agora mesmo, 10 anos despois, os técnicos que levan aí traballando todo este tempo recoñecen que sería absolutamente imposible a existencia deste instrumento do Banco de Terras de Galicia sen o sistema informático. Por iso, gústame empezar como case digamos, un proxecto moi representativo de hacia onde queremos ir, do que se fixo na xencia ao longo destes anos. Ben, que estamos facendo agora? Pois queremos convertir este sistema, ampliálo e que se integren nel todos os sistemas de información, bases de datos e rexistros da Consellería que teñen unha componente de información xeográfica e convertilo nun verdadeiro sistema de información da terra agraria de Galicia. De feito, isto está así regulado na Lei de Recuperación da Terra Agraria que se aprobou en maio deste ano. Nesta lei xa se define o sistema informático, se define Sitegal, se recolle, como aparece aí, que é o sistema que xestiona as parcelas do Banco de Terras de Galicia, pero como vedes tamén se indica que será o sistema a través do cal se xestionarán os instrumentos novos de recuperación de terras, como son as aldeas modelo, os polígonos agroforestais, as actuacións de xestión conxunta, incluso o banco de explotacións. A lei non di só iso, senón que di que este sistema debe permitir o acceso a calqueira persoa aos datos, tanto cartográficos como alfanuméricos, que non estén protegidos. E que ademais se dá a sede electrónica para a xestión destes instrumentos. Como vedes, pois se amplían as funcións e o concepto do sistema, niso estamos traballando agora mesmo. A nosa idea non é só ampliálo con estas funcións que aparecen na lei, senón con incluso algunha máis. Agora mesmo estamos traballando no mapa de usos agroforestais de Galicia, que é un dos instrumentos de ordenación que establece a Lei de Recuperación, xunto cos catálogos de solos agropecuarios e forestais. Pois aí a nosa idea é tamén que toda esta información do mapa de usos e do catálogo este integrada aquí en Sitegal. Pero tamén outros proxectos, outras actuacións moi vinculadas á terra agraria, como pode ser o plan de pastizais que leva a cabo a Dirección Xeral de Gandeiría, como as actuacións de mellora de soutos que vai levar a cabo a Dirección Xeral de Planificación Forestal, ou, por suposto, xa me toca máis a min, a información sobre concentracións e reestructuracións parcelarias, que ten o seu propio sistema de xestión, que se denomina Infocop. Neste caso só é un sistema de xestión interna, pero que queremos dotar tamén dunha parte pública e implementala neste sistema xeral. Estamos traballando xa no portal web que integre todas estas aplicacións, digamos, o acceso a este sistema centralizado. Despois poderá haber ou haberá aplicacións ou sistemas independentes para cada un dos instrumentos, para as aldeas, para os polígonos, para o plan de pastos, etc. Esa é a idea para ter toda a información centralizada, coordinada e accesible para o cidadán. Ben, tamén non está directamente relacionado, pero sí vai ser un pouco un complemento a este sistema, unha aplicación para a xestión do banco de explotacións, que tamén é un instrumento novo, regulado na lei. A lei aprobouse en maio, estamos
avanzando creo que rápido, pero ainda necesitamos tempo para desenvolver todas as ferramentas, non? Temos xa un prototipo de aplicación para a xestión deste banco de explotacións. Ten unha parte alfanumérica, esa que vedes aí máis abaixo, que o que fai é obter a información sobre as explotacións automáticamente da base de datos do REGA, do Rexistro de Explotacións de Galicia, co fin de que estén coordinadas. A parte diso, desa parte alfanumérica onde podemos consultar os datos oficiais das explotacións, desenvolvemos un visor xeográfico para poder ver no mapa de toda Galicia onde están as explotacións disponibles no banco de explotación, para consultar os datos da mesma, os datos oficiais coordinados co REGA, e tamén para localizar no mapa as fincas, as parcelas que forman parte desa explotación. En isto esperamos que este pronto en marcha a principios do ano que ven. E por último, tamén un pouco como complemento Sitegal, estamos traballando xa, e tamén está bastante avanzada, nunha aplicación para dispositivos móviles que é un PPGIS, é un sistema de información xeográfica para a participación pública. É dicir, temos pensado empregar esta app nos procesos de participación pública que levamos a cabo para poñer en marcha os instrumentos de recuperación de terras. A idea é un pouco a que se ven nestas imaxes, nestas capturas da PAC. A base da aplicación sería un visor xeográfico con a información básica, fotografía aérea, cartografía de partida, o mapa de usos do solo, o modelo digital do terreo, a pendente, basicamente é iso. Entón, a idea é que calqueira persoa nestes procesos de participación pública, rexistrándose, poida acceder a distintos proxectos. Sería esta captura de aquí onde entraría o usuario. A idea é poder que nós, dende a axencia, podamos configurar esta app para podela aplicar en calquera proceso no que queramos levar a cabo un proceso participativo. Polo de agora, temos pensado empregala en 3 tipos de proxectos, que son os de aldeas modelo, polígonos agroforestais e na elaboración do catálogo de solos agropecuarios e forestais. Con que propósito? Pois, tanto no caso dos polígonos agroforestais como das aldeas modelo, as funcionalidades que queremos implementar son as seguintes. Cando estamos explicando agora aos veciños os polígonos e as aldeas, unha das preguntas máis frecuentes é porque, bueno, o primeiro é delimitar o perímetro de actuación, non? Entón, unha das preguntas máis frecuentes que nos fan é por que non colles esta zona, esta por que non queda fora. Ben, pois a idea é que con esta app, dun xeito moi sinxelo, se poida dibuixar, ou calquera persoa poida dibuixar o perímetro de actuación do polígono da aldea e obter automáticamente a superficie que abarca, o número de parcelas, os usos do solo, o cal nos permite saber se hai abandono ou non, a pendente media, por exemplo, que é unha das causas polas que podemos excluir algunhas zonas e na foto aérea non se ve a pendente e a xente di, bueno, esta zona porque queda fora. Bueno, un pouco a idea é isa, pero non só iso, senón tamén que nos dé información que nos sexa útil para o proceso técnico. Aquí esta sería a imaxe da digitalización do polígono. Estes puntiños de aquí venían a representar que queremos que calquera usuario poida debuxar un punto ou ben seleccionar unha parcela e indicar nunha lista que é o que quere facer coa súa parcela. Porque cando poñemos en marcha o polígono agroforestal, cando temos o acordo dos propietarios de máis do 70% da superficie, os propietarios teñen que decidir se queren poñer a producir a parcela eles mesmos ou ben se queren arrendar ou vender. Co cal, con esta app poderemos saber que é o que van a querer facer os propietarios de cada parcela e con iso axudarnos a deseñar o proxecto do polígono. Tamén pensamos en que podan, unha vez seleccionada a parcela ou pintado un punto, seleccionar o uso
no caso de que queiran poñer en produción a parcela, o uso ou cultivo que queiran destinar. E despois tamén dar unha opción, dar a liberdade aos cidadáns de que poidan aportar calquera comentario, eso sí, sempre xeo referenciado a un ámbito concreto, a un punto, unha parcela, a un lugar. Basicamente, iso é o que temos pensado facer coa app, e despois tamén empregala, moi importante, na elaboración do catálogo de solos agropecuarios e forestais, que é o instrumento de referencia da Lei de Recuperación para facer a ordenación de usos no territorio rural. O primeiro que fai é dividir todos os terreos agroforestais en agropecuarios e forestais. Queremos empregar esta app para que a xente do lugar, para capturar o coñecemento local, non? Para que a xente do lugar nos diga cales son as mellores terras para cada uso ou para cada aproveitamento, na súa opinión. Isto podémoslo facer de varias formas, non? Empregando as mesmas ferramentas que comentei antes, imos poder preguntarlle aos veciños, que nos indiquen a súa parcela para que uso sería o mellor para ela, ou ben que nos indiquen no mapa cales son as mellores terras para os usos que lles propoñamos nesa zona. Isto é algo que queremos aplicar xa de xeito inmediato cando comencemos, xa temos comenzado a traballar nos catálogos, pero cando comencemos cos procesos de participación pública. Ben, e paso xa ao terceiro proxecto, ou estrategia neste caso, non que me vou a estender un pouquiño máis. Para explicar a estrategia para a digitalización no medio rural a través do proxecto de aldeas intelixentes, teño que remontarme á orixe desta estrategia, que son as aldeas modelo. Entón, párome 5 minutiños en explicar o que son as aldeas modelo. É unha iniciativa que xurdiu xa no ano 2019 e que tiña como obxectivo crear un modelo ideal de asentamento da poboación no territorio rural que servise de exemplo, de aí o nome de modelo, e que puidese replicarse, estenderse por todo o territorio galego como unha marcha de aceite. Para iso, estas aldeas debían cumplir unha serie de condicións. En primeiro lugar, debían ser xeradoras de actividade económica. En segundo lugar, debían ser resistentes ao presentar un menor risco ou unha menor sensibilidade, iba a decir, un menor risco de incendios forestais, non? E, polo tanto, unha maior resiliencia a unha das principais consecuencias do cambio climático nesta rexión. En terceiro lugar, deberían ser capaces de proporcionar calidade de vida para fixar e atraer poboación no territorio rural. En definitiva, trátase de adaptar o modelo territorial tradicional galego ao século XXI. Ben, pois, esta iniciativa das aldeas modelos, seguro que xa o vichedes en algún lugar, parte dunha actuación que é a recuperación, a posta en produción da terra agraria en estado de abandono ou infrautilización que rodea o núcleo da aldea, sempre con prácticas agrarias sostibles, contribuindo así a un triple obxectivo. O primeiro é o da seguridade alimentaria, algo impulsado dende Europa na estrategia da granxa mesa, pero sobre todo algo cuxa importancia puxo de manifesto a pandemia e a crise do COVID, cando todos nos dimos conta da importancia de garantir a produción local de alimentos. Coas aldeas modelo garantimos que esa terra que rodea as aldeas, que soe ser de moi boa capacidade productiva, este dedicándose a iso. O segundo obxectivo, como comentaba antes, é o de xerar actividade económica dun xeito eficiente e sostible. E o terceiro obxectivo é contribuir a unha maior adaptación ao cambio climático, reducindo o risco de incendio. Deste xeito, as aldeas modelo cumplen o obxectivo de sostenibilidade, de recuperar terra
con prácticas agrarias sostibles. De feito, as tres que xa están en funcionamento teñen unha actividade de gandeiría en extensivo con razas autóctonas, e as que estamos facendo as obras agora mesmo, outras 5, pois son actividades similares. A partir de agora, toda a terra das aldeas modelo inscribirase no Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica, co cal o componente de sostenibilidade témolo asegurado, e ademais nos permite esa xestión activa da biomasa dun xeito sostible e ecolóxico. Esta é o primeiro tipo de actuacións que se leva a cabo na aldea modelo, que xa temos posto en marcha e que xa sabemos como facer. Pero a Lei de Recuperación, que se aprobou en maio, introduxe a posibilidade de actuar tamén na parte urbana da aldea, cun novo instrumento, un instrumento que se denominou na lei Plan de Dinamización do Núcleo Rural da Aldea Modelo. Resumindo moito, este plan é un mecanismo de cooperación, de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello co fin de revitalizar económica e demográficamente eses núcleos rurais, esas aldeas. Para iso, o plan contempla unha serie de actuacións que se definen ou que se nomean na lei, actuacións moi diversas e de todo tipo. Por suposto, este plan implica ou propón a rehabilitación e a rexeneración urbana, da parte urbanizada da aldea, non? Mediante a rehabilitación tanto das edificacións como dos espazos urbanos, sempre con criterios de integración paisaxística, de eficiencia enerxética e de sostibilidade. Pero o plan é algo máis amplio que pretende incluir tamén actuacións vinculadas ás terras que rodean a aldea, as actividades agrarias que pusemos en marcha nesa primeira etapa. Por exemplo, a posta en marcha de sistemas alimentarios locais, de canles curtas de comercialización, de estrategias para xerar valor engadido nos produtos das aldeas, etc. Pero na lei tamén se mencionan outro tipo de solucións máis innovadoras e que afectan máis a parte urbana, como pode ser a aplicación de solucións baseadas na natureza ou o desenvolvemento de ferramentas tecnolóxicas, ferramentas basadas en TIC para mellorar a dotación de servizos á poboación, iso que comentaba o profesor ao principio. Para fixar poboación tenemos que dotalos dos mesmos servicios que nas zonas urbanas, e creemos que as novas tecnoloxías son unha oportunidade para superar os problemas e as limitacións que nos encontramos no territorio rural e proporcionar o mismo nivel de servicios. Ben, para conseguir este último tipo de actuacións, para o que esta mañán lanzamos un proxecto de compra pública de innovación co fin de impulsar un pouco ou bastante o desenvolvemento destas solucións máis innovadoras e máis tecnolóxicas e adaptadas ás características específicas dos nosos núcleos rurais. Ben, a lei ademais fala dunha rede de aldeas modelo cunha serie de finalidades que son basicamente compartir experiencias e información entre as aldeas modelo que se poñen en marcha, pero tamén buscar sinerxias a hora de, por exemplo, de buscar complementariedade entre as actividades agrarias que se levan a cabo nelas, pero tamén sinerxias, por exemplo, a hora de proporcionar servizos á poboación. Pode ser, pois este martes en Ourense comentaban que os servizos, que dotar de servizos aos rurais, pois que non é rentable. Bueno, igual non é rentable para unha aldea de 10 habitantes, pero se unen 200 aldeas, eses servizos poden chegar a ser máis eficientes e máis rentables. Nos creemos, ademais, que esta rede de aldea pode ser un living lab no que poñer en marcha e no que desenvolver esas solucións innovadoras que comentaba antes. Na actualidade temos unha rede formada polas 14 aldeas modelo que xa temos declaradas, que inclúen 400 hectáreas, máis de 7.500 parcelas, en total 1.600 veciños que se ven favorecidos por unha actividade económica rendible, sostible e que contribúe a reducir o risco de lumes.
pero xa estamos traballando, temos avanzados os traballos noutras 15 aldeas que supoñen outras case 400 hectáreas. Esperamos poder declarar outras 3 aldeas nas próximas semanas, co cal, pois, a curto plazo esperamos ter unha rede de máis ou menos 30 aldeas. O obxectivo é que esta rede de aldeas sirvan de base para poder crear un territorio rural intelixente, entendido non no sentido tecnolóxico, senón nalgún territorio constituído tanto polo espacio físico como pola sociedade que o habita, que é capaz de crear ou de xerar o coñecemento necesario para poñer en valor dun xeito eficiente e sostible os recursos propios do lugar, que lle permita así facer fronte a cambios externos como pode ser a pandemia, non? En definitiva, un territorio innovador que sexa capaz de xerar ventaxas competitivas a partir das súas características, capacidades e identidade propia, non? Teño aquí, non sei se vou ben de tempo para poñer un vídeo. No vídeo tamén se ve un pouco que a digitalización, non, que levamos a cabo dende o principio nos proxectos de Aldea Modelo, sobre todo na actuación na parte agraria da aldea, na posta en promoción desas terras. O primeiro que facemos, como se ve aí, creo que vai haber unha imaxe con un dron que fa fotogramétrico das terras que rodean a aldea, de todo o perímetro, para ter toda a zona cartografiada no sistema de información xeográfica, temos información de cada unha das parcelas, os agrementos que han feito, unha das actuacións que nos acaban de finalizar o proxecto da aldea modelo é actualizar o catastro Isto é un pouco para contar que consiste a iniciativa das aldeas modelo, pero que no mesmo ano no que se comenzaron a poñer en marcha as aldeas modelo, no Parlamento Europeo se presentaban os resultados dun proxecto piloto titulado Smart Ecosocial Vilas, povos ecosociais intelixentes,
no cal se definía e se conceptualizaban esta estrategia das Smart Vilas. Nos creemos que a iniciativa das aldeas modelo encaixa perfectamente, se alinea con esta política de povos intelixentes que está sendo impulsada pola Comisión Europea. O obxectivo de ambas iniciativas é o mesmo, é o de crear un territorio rural intelixente en base a unha rede de aldeas modelo ou de povos intelixentes co obxectivo de potenciar os valores das áreas rurais e, sobre todo, de proporcionar á xente da zona, aos residentes, aos operadores económicos, aos agricultores, gandeiros, as ferramentas necesarias para aproveitar todo o potencial dese territorio, para convertir as súas características diferenciadoras en ventaxas competitivas. Esta non é máis que a definición que dá a Comisión Europea das Smart Vilas, que creo que encaixa perfectamente nesta iniciativa que estamos poñendo en marcha das aldeas modelo. Europa define as Smart Vilas como comunidades en zonas rurais, porque é un concepto que colle tamén o territorio rural, non só os núcleos de poboación, que utilizan soluciones innovadoras para aumentar as súas resiliencias, para adaptarse mellor a cambios externos, aproveitando as fortalezas e oportunidades locais. Os documentos da Comisión Europea destacan moito o enfoque participativo. De feito, nese proxecto recopílanse unha serie de exemplos e algúns deles aparecen aí simplemente polo proceso participativo ou de gobernanza que implementaron. Por suposto, as Smart Vilas teñen que ver moito coas tecnoloxías digitais e como esta tecnoloxía nos pode servir para aportar solucións innovadoras, pero Europa deixa moi claro que as Smart Vilas non se limitan a tecnoloxía, senón que son algo máis. Eu creo que non o teño aquí, pero hai unha frase moi importante dos documentos da Unión Europea que di que si os casos máis frecuentes de Smart Vilas baseanse no emprego de tecnoloxía, pero a dimensión ecolóxica e a dimensión social destes povos é igual de importante. Entón, nos creemos que nas aldeas modelo xa temos a dimensión ecolóxica e social, temos a dimensión ecolóxica con esa produción agraria sostible, a recuperación de terreos, a reducción do risco de lumes e, polo tanto, a maior adaptación ao cambio climático. Creo que temos, ou estou convencida de que temos o enfoque participativo, o componente social tamén, porque non contei o proceso para constituir unha aldea modelo, pero é un gran exemplo de gobernanza, é un proceso de colaboración ou de cooperación entre a administración autonómica, a Xunta de Galicia, que promove e executa a aldea, pero tamén a administración local, o Concello, que é o que fai a solicitude da aldea e nos aporta a información necesaria, nos di que os veciños están de acordo, os veciños do lugar que se poñen todos de acordo para arrendar os terreos, porque é un proceso completamente voluntario, e despois un axente económico que é o que pon a producir, a explotar esas terras, co cal eu creo que temos un bo exemplo de gobernanza e de participación entre os distintos sectores da sociedade. Pero, como dicía antes, sí que é certo que creo que temos que dotar as aldeas de modelo dun maior componente tecnolóxico e tamén de promover a implantación de novas solucións, de solucións innovadoras, tanto na parte urbana como no que se refire á actividade agraria. É dicir, que partindo de que estamos convencidos de que é necesario facer un mellor uso das tecnoloxías e da digitalización co fin de suplir as dificultades que nos atopamos no territorio rural e co fin de implementar novas solucións nas aldeas modelo, levamos a cabo diferentes tipos de actuacións. Teño aquí un primeiro proxecto piloto a pequena escala que deu lugar ao que presentamos, ou un dos primeiros pasos para dar lugar ao que presentamos hoxe pola mañá. Este é o que vos comentaba antes, axudamos en unha aldea modelo de Trascasto a implementar un sistema basado no Internet das cousas para a xestión de gandeiría en extensivo, neste caso de vacas cachinas.
A tecnoloxía consiste en dotar de cobertura a toda a aldea dunha rede de datos de baixa enerxía mediante dúas pequenas antenas, o cal permite obter información en tempo real de diferentes tipos de sensores. A nosa idea inicial era probar os sensores de xeolocalización, que son este colar que vedes aquí na vaca, que ademais do sensor de localización do GPS ten sensores de benestar animal, como de temperatura e algún outro máis que non lembro. Entón, bueno, fomos ali a falar con Gandeiro, a aquel rapaz que vimos no vídeo, e comentarlle a posibilidade de implantar estes sensores. Pero ademais, como a tecnoloxía permitía dispoñer de outro tipo de sensores, preguntámoslle se el creía que outro tipo de sensorización podería axudarlle no seu traballo e facelo máis eficiente. El, ao principio, decíanos que non veía como, que en realidade non lle daba moito traballo, que, por exemplo, el tiña que ir por ali a ver se os animais tiñan agua. Entón dixemos, pero entón se te poñemos un sensor nos bebedoiros, non tes por que vir, podes desde o móvil ver, non se hai agua, senón o nivel de agua. E dixo, pois sí, pareceme ben, aquí tedes os sensores nos bebedoiros. Non se lle ocurrían máis cousas, pero preguntábamos cales eran os traballos que tiña que facer, e dixo, pois teño que vir de vez en cando a ver se o pastor non ten corrente, porque a veces cae unha rama ou pasa un xabarí e queda sen corrente. E dixemos, pois, igual eso cun sensor tamén se pode arranxar. Nese caso, non estaba o sensor diseñado, non estaba disponible, pero bueno, a xente da empresa dixo que podían pensalo, que podían facelo, e aquí está. A verdade é que teño que recoñecer que non volvín por ali e non sei se o Gandeiro está contento ou non. Ainda lle teño que preguntar, pero, bueno, polo menos mal non creo que lle faga. Ahora, a hora da eficiencia, pois será un pouco que teñamos que avaliar, non? Porque a idea destes proxectos piloto tamén é validar a tecnoloxía e incluso validar a viabilidade e a súa escalabilidade técnica e económica. O proxecto incluía, ademais, unha plataforma para a visualización e o rexistro dos datos. Aquí pois tedes os movementos dos animais. Os trazos son un pouco raros porque a señale cada 15 minutos para conservar a batería dos sensores, que, por certo, como bichetes, teñen unha placa solar e pode verse aquí no sistema tamén a súa batería. Aquí pode controlar, estos son litros, o nivel de agua nos bebedoiros, e aquí a temperatura do animal. Bueno, foi un proxecto piloto e un exemplo das solucións que queremos desenvolver co proxecto máis ambicioso que puxemos en marcha esta mañá, que é o proxecto de Aldeas Intelixentes, un proxecto para facer compra pública de innovación en solucións innovadoras para as aldeas móviles. Solucións que, en principio, temos encamiñadas a dar resposta a 4 retos ou 4 necesidades. O primeiro sería este que vedes aquí, o de que comentaba antes, o de mellorar os servizos á poboación facendo uso das novas tecnoloxías, das tecnoloxías TIC, para diseñar novos modelos de prestación de servizos. Creemos que hai que diseñar novos tipos de servizo para ser capaces de proporcionar a mesma calidade de vida que nas zonas urbanas. Servizos que en moitos casos poden implementar a economía colaborativa, non? Que era algo que tradicionalmente se daba moito nas aldeas e que igual podemos recuperar coas novas tecnoloxías. A idea desta compra pública de innovación un pouco é pensar que pois, as administracións locais do medio rural, os pequenos concellos rurais non soen ter os recursos ou a infraestructura necesaria para desenvolver este tipo de solucións innovadoras e moito menos para implementalas, pero sí poden facelo se desde a Xunta de Galicia nos encargamos de deseñar, de desenvolver as ferramentas máis axeitadas e despois lle damos soporte aos concellos para implementalas.
E, ademais, temos a rede de aldeas modelo, que creemos que é o instrumento idóneo para deseñar, testar, validar e demostrar a aplicabilidade destas ferramentas e destes novos servizos. Isto descolocouse. En concreto, neste reto número 1, planteamos dous subretos ou dous solucións máis concretas, que a primeira sería unha plataforma intelixente para a xestión de servicios públicos proporcionados pola administración local. Aquí hai, por dar un exemplo dunha realidade, hai unha aldea, modelo, na que o Concello dedica a media xornada dun traballador a controlar o nivel de auga dos depósitos para bombear a auga no momento do día no que a electricidade é máis barata. Pois xa sabemos o problema que hai. Bueno, creemos que isto se pode resolver moito máis facilmente e cun custo moitísimo mellor que o de media xornada dun traballador, poñendo un sensor nos depósitos e con un sistema automatizado, non creo que sexa moi complicado, para controlar o nivel dos depósitos e que automáticamente se bombeen nas horas que se marquen, non? A modo de exemplo, que o que queremos facer con esta cultura pública innovadora é que as empresas, os especialistas, nos digan o que se pode facer. E tamén, pois, solucións para promocionar os produtos locais, o comercio local e o turismo nas aldeas. Por suposto, non pode ser un marketplace que é algo xa comercial e normal. Teñen que ser solucións que teñan bastante grado de desenvolvemento, pero que non estén completamente finalizadas, que haxa, digamos, que darlle ese pulo final, e non sei, o que queremos é ese pulo final que lle falta por aí a certas tecnoloxías ou a certas ideas, orientalo ao territorio rural, ao mundo rural. O segundo reto está pensado para desenvolver solucións tamén tecnolóxicas, pero orientadas aos negocios de bioeconomía nas aldeas, pois máis a esa actividade agraria que se desenvolve nesas terras que recuperamos nas aldeas modelo. A idea un pouco é que tanto nos espazos agrarios de experimentación como no resto de aldeas modelo da rede, a Xunta o que quere é, ademais de dar acceso á terra a eses produtores, facilitarles asesoramento, e non só iso, se podemos, darles tamén as ferramentas que permitan unha xestión máis eficiente desa actividade agraria, polo que creemos que se poden desenvolver sistemas de axuda a decisión que nos permitan mellorar estas actividades que se levan a cabo na terra que roldea as aldeas modelo. Poden ser sistemas de moi diverso tipo que utilicen todo tipo de tecnoloxías para capturar os datos que despois se empregan para tomar as decisións, porque ademais queremos que se deseñen estes sistemas adaptados ás características particulares dos nosos pequenos núcleos rurais e desta actividade que se leva a cabo na contorna dos núcleos de poboación, polo tanto moi próximo a donde vive a xente, e que polo tanto temos que ser especialmente coidosos co tipo de actividades ou como se levan a cabo. Tamén outro reto que plantexamos está relacionado co obxectivo de poñer en valor os produtos das aldeas modelo cunha ou varias marcas de calidade que se poñeran en marcha dende a Xunta, e será necesario garantir a trazabilidade e certificar a calidade deses produtos. Creemos que as novas tecnoloxías se poden utilizar para ello. O terceiro reto está orientado a impulsar a economía circular. Para ello tamén creemos que a rede de aldeas modelo pode ser un instrumento válido. Pensamos que os residuos das producións dunha aldea se poden utilizar como insumos na produción de outras aldeas. Por exemplo, os destríos da mazá que se produzan nunha aldea de Cerde do Cotobade poden utilizarse para alimentar cerdo celta en Osmo, a modo de exemplo. O que
queremos é que de novo os especialistas nos plantexen, nos fagan novas propostas e nos digan que sistemas poderíamos implementar nesta rede. O último, con isto remato xa, reto que planteamos tanto as empresas como as universidades ou calquera entidade na que poidan xurdir novas ideas, non? O último está relacionado co deseño ou con novas técnicas ou novos materiais para a rehabilitación tanto de edificacións tradicionais como de espazos públicos nas aldeas modelo. Facemos especial hincapé no que comentaba antes das solucións basadas na natureza, non buscamos sempre esas solucións en termos de sostenibilidade ambiental e de eficiencia enerxética. Aquí un pouco a idea é que sabemos que nestes temas se ten avanzado moito e innovado moito, pero sempre, ou case sempre, pensando en edificios, en ámbitos ou en espazos urbanos. Tendo en conta isto e tendo en conta as características tan especiais das nosas aldeas, máis pequenas e dispersas que no resto de España e con unha variedade edificatoria morfolóxica enorme, pois creemos que é necesario ou ben deseñar novos modelos de urbanización e construción ou ben adaptar os que xa existen as características específicas dos nosos núcleos, non? Que durante moito tempo sufriron as consecuencias de implantar modelos urbanísticos propios da cidade nun entorno rural. O cal nos gustaría que se deseñaran solucións adaptadas á realidade dos núcleos rurales. Creo que con isto remato. Isto, como dicía antes, é unha estrategia a longo plazo. Hoxe dimos un primeiro paso pedindo ideas e solucións ao mercado e a idea é que a mediados do ano que ven xa podemos ir contratando e impulsando o desenvolvemento de novas solucións innovadoras e tecnolóxicas para implementar nas primeiras aldeas. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Inés, por a túa interesante exposición. E pasamos agora a fase das preguntas, tanto que están aquí presentes como que querían facer preguntas a través da vía telemática. Quen se anima? Eu teño unha serie de preguntas relativas á cartografía que temos en Galicia. Eu son topógrafo e tocoume traballar bastante, o que é os visores nos programas autonómicos, YouTube e demais, e teño que dicir que, en comparación con que hai noutras comunidades, temos moita información. Pero tamén vi que hai un gran reto tecnolóxico en como está esa información, sobre todo cando comparamos con outras bases de datos a nivel nacional, exemplo, o cadastro SIPAC, que temos moitos problemas técnicos en topología ou que temos diferentes bases de datos que para a mesma ubicación temos diferente información. E traballando no proxecto GIS, ese é un problema. No que é o sistema de información de terras de Galicia, vais a realizar algún tipo de homogeneización ou normalización desa cartografía, ou preténdese, a ver, a mellor está moi grande, pero como se vai traballar, por exemplo, coas zonas en blanco que hai moitas cartografías? Xa non falo só de catástrofe, xa un mundo aparte, pero con toda esa información, vai haber algo por aí? Porque sería moi interesante os tempos que traballamos nese aspecto. Sí, bueno, eu teño que dicir que o tema de homoxenización da cartografía é do meu anterior departamento, do Instituto de Estudos do Territorio e da súa competencia, entra nas súas funcións, pero creo que para o que comentas imos aportar o noso graniño de area. Por exemplo, comentei antes, estamos traballando no mapa de usos agroforestais de Galicia. Ainda que se chama usos agroforestais, pois ao final é todo o territorio rural, o 95%
da superficie galega, non? E aí sí que creo, ou polo menos eso pretendemos, que imos ter unha fonte de información máis actualizada e con unha maior resolución temática e espacial das que tiñamos hasta agora, non? Por agora tiñamos o SIOSE, pero coa súa escala un 20.000, cunha lenda que mezcla usos en algúns casos, temos o catastro SIPA cunha resolución espacial suficiente, pero cunha lenda que nos usos forestais non é suficiente, que unha información que non está actualizada. Entón, a nosa idea a partir das fontes de información existentes é actualizada, quedándonos coa maior resolución espacial a dos recintos de uso, modificándoos na medida do posible, e actualizando a información sobre os usos cunha lenda o suficientemente desenvolvida tanto no ámbito agrícola como no forestal. Aquí, creo que estivo aquí o director de planificación forestal, seguro que vos falou dos traballos do inventario forestal, que van implicar tamén un mapa de usos forestais. A idea é coordinar este mapa de usos agroforestais cos traballos do inventario forestal e que por unha vez teñamos unha fonte de información sobre os usos rurais coordinada, homoxénea e actualizada. A idea é, ademais, fotointerpretar sobre a foto de 2020, pero empregando tamén a foto de satélite que seguro que vos comentou o director de planificación forestal que están empregando para o inventario. Entón, eu creo que aí imos a aportar moita información útil para o vosso traballo. E por outra parte, sobre as zonas en blanco, non sei moi ben ao que te refires, pero eu creo que a Lei de Recuperación de Terras ten unha aportación moi importante que é o procedemento de investigación da titularidade, que nos permite investigar para buscar os donos das parcelas e no caso de que non o atopemos xestionalas a través do Banco de Terras, non? Entón, ese procedemento de investigación da titularidade ou os resultados dese proceso queremos que se empreguen para actualizar o catastro. De feito, estamos traballando xa tivemos varias reunións con catastro, con Ministerio, para que os traballos que resulten dos instrumentos de recuperación se empreguen dun xeito rápido e eficiente para actualizar o catastro desa zona. Na propia lei se fala dese convenio con catastro para actualizar a información en base a esos instrumentos de recuperación e en base aos resultados deste procedemento de investigación da titularidade. Entón, aí eu creo que sí que podemos poñer algo de luz nesas zonas en blanco. Máis preguntas? Si, eso non me comparta un pouco toda a Pareceu moi interesante a estrategia de aplicación móvil no medio rural. Pareceu moi interesante porque eu mesmo estou aplicando, digamos, desde a nosa empresa. Traballamos todos con aplicacións móviles e diseñamos algunha. Hai algunha previsión de como pode afectar o que é a propia estructura do territorio, da poboación de Galicia? A xente que conoce os datos das parcelas é xente maior que non utilizan esas aplicacións, pero que non utiliza é a terceira xeración, os netos. Hai como se vai traballar iso? É dicir, vai poder ser un terceiro que non ten a titularidade apropiada, por exemplo, o que realice esa aportación? Pode facer? Como vamos controlar a calidade dese dato? Porque nos estamos encontrando moitas historias. Sí, claro, a ver, esa información que pedimos nos procesos participativos é, digamos, unha información non oficial, é unha opinión, ao fin e ao cabo, que despois ti tes que procesar e analizar técnicamente. Aquí sí que temos xa bastante experiencias previas. Bueno, a idea desta app tamén xurde de iniciativas que xa dende a universidade se teñen posto en marcha con sistemas como Xixot e demais que aplicamos, por exemplo, na elaboración do catálogo e nas directrices da paisaxe. Bueno,
na estrategia de infraestructura verde, estas experiencias previas sí que nos din que a información que se recolle nos procesos de participación pública pode estar sesgada. O que ti dis, eso recolle un sector da sociedade, pois vai valorar só unha parte do territorio. Entón, iso non se controla coa tecnoloxía, iso controlase co deseño do proceso de participación pública. Aquí a clave non está en como diseñar o proceso, como garantir a representatividade dos que participan nel, como procesar despois e filtrar e depurar a información recibida. A ver, son unha completa defensora dos procesos de participación pública, pero non é unha información que se pode empregar directamente. É unha información que despois hai que analizar e procesar. Máis preguntas? Mira, Inés, históricamente, un dos grandes problemas no sector agrario galego é a estrutura da propiedade, tanto no eido ao gandeiro como no forestal. Pero sempre un dos problemas, unha das dificultades, porque ese problema foi a nosa idiosincrasia de galegos e o pego o noso terruño, as nosas parcelas, concretamente as nosas, que eran mellores que as dos veciños. Eso ahora mellora a situación nese sentido? Eu creo que sí, polo menos é o que nos estamos atopando nas reunións cos veciños. En todos estes instrumentos que contemplamos na lei establecemos un umbral do 70%, non? Necesitamos o acordo dos propietarios do 70% da superficie. Bueno, o conselleiro sempre comenta que cando el falaba disto lle dicían que iba a ser imposible conseguir ese consenso, que a xente non iba a querer. E nos agora que estamos facendo reunións para explicarlle aos veciños como son os polígonos agroforestais ou antes cando fixeron nas aldeas, a resposta maioritaria e generalizada é que sí. Eu creo que de algunhas reunións a xente dicíame, por que non traes as firmas que saías aquí xa con todas as parcelas? Entón, a ver, sempre hai excepcións, sempre hai o típico conflito nun lugar ou unha cuestión particular, pero a resposta xeral está sendo moi boa e a xente o que quere é deixar de ver esas terras abandonadas e postas en valor. De feito, é sobre todo a xente maior a que máis apoia isto, a que di que queren volver a ver as terras como estaban cando eles eran mozos. Eu creo que ten cambiado a mentalidade. Afortunadamente, porque senón é certo que sería prácticamente imposible poñer en marcha estes instrumentos. É unha satisfacción non escoitar iso, porque outros intentos, a concentración parcelaria por sí supuxo melloras importantes na estrutura de moitas comarcas galegas, un gusto moi importante, creando infraestructuras, por exemplo, nos días que logo se volvemos moitas zonas que están abandonadas agrícolamente, se fixo un investimento grande, algunhas moi longas no proceso, porque por a judicialización de hasta 20 anos, en algún caso. E logo se intentou no medio forestal, coas FORS, a de xestión forestal sostenible, e coas SOFOR despois, foron favas contadas. Por lo tanto, é unha satisfacción e oxalá que estas medidas de aldeas modelo, de explotación conxunta, polígonos e todo eso, vayan adiante e se consoliden, porque é a gran eiva para o desenvolvemento agroforestal de Galicia ou da estrutura da propiedade. Alguna pregunta máis? Seguro que se algo máis, non? Falábase de que nas aldeas modelo, de feito, esta mañá eu tuve a oportunidade de seguilo aquí desde Lugo vía online. Falábase de que se empeza tamén se pode actuar dentro da aldea. Parece algo moi interesante, sobre todo xa non vou a sola actuación había urbanística con xa directamente unha ponencia sobre eso, senón un pouco como está. Preténdese ou vanse poder generar algún tipo de, non sei como chamar, ferramentas ou proxectos ou vamos chamarlle X que melloren un pouco o que sería o tema administrativo das aldeas. Poño un exemplo porque creo que vai ser moito máis fácil entender.
Eu vivo nunha aldea de 10 casas, vale? As cartas cheganme a un buzón que non é o meu, no concello o meu número é outro distinto ao que chegan as cartas, e se miras no catastro o número é un terceiro. Hai un tema administrativo aí bastante potente para concellos como poden ser no que digo eu, que é un concello que está aquí ao lado de Lugo, vale? Castro Verde, menos de 3.000 habitantes, quero recordar, no último censo, con moita dispersión. Vais a poder facer algo aí tamén desde o punto de vista administrativo? Un sistema de información geográfica casi resolvía o problema dos números, por decirlo así, por non dicir por resolver. Sí, bueno, gustame moito a túa pregunta por dos motivos. A mí me pasa o mesmo, a miña casa non chega nunca os repartidores en chamar por teléfono antes, nunca topamos, non aparece en Google, non aparece en ningún lugar. E a segunda é que este problema foi, ou máis ben, a solución a este problema é a que nos plantexou hoxe pola mañá unha empresa. Despois de terminar a xornada, ninguén falou, nin fixo preguntas, pero despois no cóctel sí que houve conversas interesantes e unha persoa dunha empresa nos comentou a súa idea que lle chamou proxecto de números digitais, creo, que está encaminhada a resolver este problema que é un problema dos núcleos rurais, que as direccións ou non existen. El me comentaba que un proxecto no que xa están traballando, que se implementou nas lugares a través de proxectos líder, por certo, a través dos grupos de desenvolvemento rural, pero que bueno, creo que sería bo escalar, non? A min pareceme pois un exemplo de como a nova tecnoloxía pode mellorar a calidade dos servizos no rural, que por suposto xendía é básico que cheguen os mensaxeiros e os repartidores para facer as compras online. Un exemplo clásico e típico do que queremos resolver e como as novas tecnoloxías poden axudar a facer. E aquí xa hai cousas desenvolvidas, igual é unha das que podemos seleccionar para desenvolver o ano que ven. Unha pregunta máis? Sí, Javier. Sí, no tema das aldeas modelo, supoño que hai situacións de segunda vivenda, de xente que vive no urbano, que ten eses propietarios, como se resolve esa construcción nestas aldeas? Porque con esa visión de aldea productiva, de aldea que está integrada nese sistema agropecuario, forestal e demais, estas casuísticas de xente que ten a vivenda para fin de semana, verdad? Como se conxuga iso nese modelo? Sí, a ver, o que temos para responder teño que diferenciar nos dous tipos de actuación da aldea modelo, non? O que é a recuperación da terra agraria do contorno danos igual os propietarios das vivendas, porque só poñemos de acordo os propietarios das terras rurais. O que é solo de núcleo rural queda fora do proxecto de recuperación da terra agraria, desas terras que se arrendan para poñer a producir. O que ti comentas hai que telo en conta no plan de dinamización do núcleo rural. Eso que se regulou coa lei este ano e que estamos comenzando a poñer en marcha. De feito, no que estamos traballando é en 3 proxectos piloto, en Osmo, en Movimenta e en Penedo. Hai 2 equipos de arquitectos, a Escola Galega de Paisaxe, son 3 equipos que están traballando cada un nunha destas aldeas e unha das primeiras cuestións que analizan é o tipo de vivenda, o sea, para propoñer unha rexeneración integral do núcleo urbano da aldea. Unha das informacións fundamentais que xa están analizando nestes días é o tipo de vivendas. Non só se son de primeira residencia e de segunda, senón cales están deshabitadas e, por suposto, tamén a propiedade, vai haber algunhas de descoñecidos, supoñemos. Entón, esa é unha información fundamental que ahora teñen que ter en conta os arquitectos para propoñer, a hora de propoñer o modelo, non sei se non me gusta chamarlle modelo urbano, modelo urbanístico, bueno, o modelo para a parte urbanizada da aldea, non?
sabes, non? Sí, eu o que podo dicir é que a iniciativa de Smart Vilas con este nome é mencionada na PAC, é promovida na PAC. De feito, un dos novos indicadores de resultados que se propoñen para os fondos de desenvolvemento rural é o número de estrategias de Smart Vilas desenvolvidas na zona. Si, é unha das medidas estrella. O que dicimos nós é que o que xa estábamos facendo aquí encaixa perfectamente nesas estrategias que nos propoñen desde Europa, incluído na PAC. Non nunca máis? Por streaming ninguna máis? Bueno, pois, moitas gracias, Inés, outra vez. Moitas gracias tamén aos que estades aquí presentes, os que acompañamos tamén o delegado da Xunta de Galicia en Lugo, que agradecemos tamén a súa presencia. Moitas gracias aos que nos están seguindo por streaming, a través do canal de YouTube para a Academia Galega de Ciencias. Rematamos, non? Esta 32ª edición do ciclo de conferencias Luisa Sorey, que organiza a Academia Galega de Ciencias marcou un convenio coa Deputación Provincial de Lugo. Este ano ciclo dedicado á digitalización do sector agrario en Galicia, e creo que todos aprendemos moito, desde logo, sobre estas tecnologías que, como decíamos, non son o futuro, xa son o presente. Moitas gracias tamén a todos os relatores e relatoras que foron expoñendo aí as conferencias ao longo destes 7 días. E gracias tamén aos que colaboraron na organización desta edición. Mercedes Rois, que tamén foi ponente, tamén foi relatora. Divina e Pablo, e para ser outro nome, Divina e Pablo, que